Temos unha cita con Luísa, cesteira coa que imos aprender que a imaxinación non ten límites, nin a hora de facer pezas con diferentes materiais, nin cando de adornar o xardín se trata. Estes pés que están a ver están perfectamente conectados coas mans, que non paran de facer e imaxinar cousas tan bonitas como estas. Ola, son Luísa e son cesteira artesá. Atopámonos ali onde o Atlántico bica o concello de Ares. Se nos achegamos á parroquia de Camouco, atoparemos a casa de Luísa. E a casa de Luísa berra por todos os lados que estamos na casa dunha cesteira. Aquí Luísa conta co seu propio obradoiro, lugar perfecto para que as súas mans e a súa imaginación tezan pezas que ela despois colga nas súas redes sociais. E todo para amosarllas e ofrecerllas ao mundo baixo o seu propio nome. Luísa da Silva. A nosa cesteira utiliza materiais tan diversos como a madeira, o centeo ou mesmo as agullas de piñeiro. E a súa arte non quedan complementos para vestir. Por aquí, ata os gatiños da contorna saben do que a nosa artesá é quen de facer á hora de elaborar cestos máis funcionais. E tamén á hora de darlles vida aos xardíns. Sirva de exemplo o seu propio. Hoxe, Luísa vai nos contar como a súa vida virou hai 13 anos cando decidiu cambiar o mundo da cosmética por meterse de cheo na artesanía. Pero primeiro de todo, ímola acompañar ao seu xardín para ver algunhas pezas que ela mesmo fixo e que son de gran valor para ela, como por exemplo estes dous cestos, o paxe e o carabel, peza coa que ela se deu de conta ao aprender a facela que quería ser cesteira. Imos con Luísa. Este cesto chámase o carabel. É un dos que primeiro quixen aprender a facer, porque era o que sempre estaba ao rededor na miña casa, no campo, no mar. Este estaba sempre presente por todos os sitios. No mar, por exemplo, os mariñeiros levaban aquí o xantar e a roupa que necesitaban para ir ao mar a traballar. E logo, cando viñan de volta, o patrón lles daba unha parte de pescado a cada un e a metían aquí no carabel e levaban para a casa. Está feito de bimbio, ten unha técnica diferente, empeza encadrado e logo, según van subindo as paredes, é redondo. Me dá pena que se perdera esta técnica, non? Por eso decidín aprender. Me fixo moita ilusión. Fai uns días unha señora que me encargou un cesto e eu lle dixen como queres, non? Pode ser de moitas formas, moitos tamaños e os materiais tamén poden variar. Ela me dixo, quero un como que tiña miña nai para as patacas. E xa me explicou o carabel, que era o carabel, e me fixo moita ilusión, non? Despois de 13 anos que me metín na cestería, que alguén me encargue un carabel, que precisamente foi ese o motivo que eu quixen que non se perdera, que me encarguen un, pois me fixo moita ilusión. Deixo aquí o carabel e vos enseño o paxe, que a técnica tamén é a mesma, empeza cadrado e vai terminando en redondo. Está feito co mismo material, con bimbio. Aquí lle metín bimbios de distintas variedades, pero bueno, están feitos todo de bimbio. Pois para levar as merendas para o campo, para as mulleres que vendían o pescado, poñían o pescado, claro, conviña que fora ben amplio e baixo para expoñer ben o pescado, non? Eu levaban na cabeza, que non recorda a muller co paxe encima da cabeza vendendo o pescado, non? Esa imaxe a teño gravada que non se me olvida, o levaban así, iban por as casas vendendo o peixe. Velaío está, unha lembranza feita cesto. A arte de Luísa non queda só no tradicional, tamén en novos xeitos de entender a cestería, como a técnica que nos vai amosar agora. Esta é unha técnica tradicional e este é a técnica de caos, que xa é outra cosa completamente diferente. Isto xa non ten un orden como teñen os outros cestos, vas trenzando e non ten orden, tes que ir mirando de que unha pasada suxete o outro mimbre para que quede todo amarradiño, pero non ten orden ningún. Por iso lle chaman técnica de caos.
gusta moito, a xente lle gusta moito este tipo de traballo, se poden facer moitas cousas. Aquí está un iglú, pero podes facer animais tamén, animais, cousas de decoración para o xardín, se poden facer moitas cousas. O que a imaginación de cada un dé. Di que sí, Luísa, a imaginación ao poder. Despois de ver unha mostra da arte de Luísa, é tempo de ir de excursión con ela. Ímola acompañar a recoller un material co que hoxe vai facer un bolso para nós. Queren saber de que material lles falo? Á volta con Luísa, respostas. Estamos de volta coa nosa cesteira artesá Luísa. A toda agora amosounos algunhas pezas feitas con técnica tradicional, como poden ser o cesto carabel e o paxe. Luísa tamén nos deu conta de algunha mostra da técnica de caos coa que adorna o seu xardín. Toca agora acompañar a nosa protagonista de excursión na procura dun material novo. Agulla de piñeiro, coa que hoxe vai facer un bolso para nós. Imos aproveitar o momento, agora sí, para saber como a vida cambiou para Luísa ata a chegala ás artes cesteiras que xa houbo antes na súa familia. Desde que nacín eu estuve sempre rodeada de cestos, non? O meu bisavó facía cestos, os facía para ele, mas para os veciños, porque claro, daquela eran moi necesarios e se usaban moito para todo, como xa dixe, non? No campo, na casa e para o mar, para todo. Entón, claro, ele aprendeu a facelos e os facía, o meu bisavó, Eu era asesora de cosmética. Entón, como quería recuperar que os cestos non se perderan, pois empecé por outro lado aprendendo cos cesteiros a cestería. O que non contaba eu que me fora enganchar tanto que ao final deixei a cosmética e continuei hasta hoxe ca cestería. É un cambio ben grande. De feito, moita xente me dicía, pero ti, porque daquela, claro, non tiña tanto auge da cestería, pero ti como queres aprender a facer isto? Ahora que isto xa non está de moda, ahora que isto xa vai en declive, ti queres aprender a facer iso? Pois por eso mismo quería aprender, non? Para que non se perdera. Isto é un arte ancestral. Normalmente, os cestos fanse con bimbio, con láminas de castiñeiro. Eu decidín probar esta fibra, a agulla de piñeiro, decidín, pois para ver como quedaba, non? É verdad que se me ocorreu facer un bolso de agulla de piño e a xente lle sorprendeu un montón e lle encantou. Luísa xa ten agulla de piñeiro dabondo. A natureza é así de xenerosa. É tempo agora de acompañala de volta para a casa para ver como hai que tratar as agullas antes de poder usalas. E cada material que Luísa utiliza ten o seu traballiño antes de poder darlle forma. Pois unha vez que recollín a agulla de piñeiro, o seguinte proceso é a limpieza. Cada fibra que se colle ten a súa preparación, non? Neste caso, teño que ferver auga e meter a agulla de piñeiro ali dentro para sacarlle a resina. Unha vez que xa está limpia, que xa non ten resina, o seguinte paso é quitarlle isto que une as dúas agullas, non? E todos os materiais cos que traballamos, pois necesitan unha preparación previa. O bimbio, por exemplo, se quero pelalo, o meto en auga, que se chama empozar, non? Centeo temos que sembrar, o centeo, logo temos que segar, poñelo a secar, e logo o proceso de limpieza. Cada fibra ten o seu proceso, hai que facelo, por senón non se pode traballar. A artesanía é unha arte que precisa de boa man e paciencia, non cabe dúbida. Nuns minutiños regresaremos con Luísa para comezar a darlle forma a un bolso feito con agulla de piñeiro. E tamén para ver unha mostra de cestería viva. De volta en Ares con Luísa. A nosa cesteira estivo preparando un bo feixe de agulla de piñeiro coa que hoxe vai facer un bolso para nós. Pero antes de ir ao seu obradoiro, imos coñecer outro recuncho da casa onde a cestería está viva. Isto é cestería viva, o sea que o bimbio está vivo. Hai que plantar na terra, prende.
o trenzas e lle das a forma que queres, tanto pode ser este trenzado como pode ser unha técnica de caos, o que queras, a forma lle das a que queras, pero sempre mantendo o bimbio na terra. Se poda no inverno, todo isto yo manteño limpio, lle quito os brotes, o único que lle deixo é esta parte, os brotes, en o seu cuidado continuo, como calquera outra planta. O bonita que é, ben paga a pena coidala. A cestería non ten límite. Unha nova mostra vai ser a que nos vai dar agora Luísa no seu obradoiro. Toca facer o bolso con agulla de piñeiro. Luísa vai utilizar a técnica de espiral, comezando, como non, polo fondo. Luísa, mansa obra, cando queiras. Vou comenzar o fondo de un bolso de agulla de piñeiro. Entón teño que coller así un grupiño, un manoxo de agullas, máis ou menos o que eu considere, pode ser máis, menos, o que a mí me guste. Entón collo o fío para empezar a envolvelo. Fago isto, vou envolvendo, ao doblar, empeza a espiral. E xa lle vou dando unha puntada, que a puntada de abaixo para que quede todo, que vaya quedando xuxetiño. E aquí, como vedes, xa se está acabando, entón xa teño que ir aumentando máis agulla de piñeiro. A min a aprender a cestear non me costou moito, porque a verdad que me enganchou e me gusta moito este traballo, e aprender diferentes técnicas, e traballar con diferentes materiais, sempre estar probando, mezclando materiais e probando formas novas. Me gusta moito, por eso non me resultou difícil. Vérseme que a Luísa, difícil, o que se di difícil non lle resulta. Ela é todo maña. O fundamental é ter gana de aprender, como foi o seu caso. Eu fun a un curso de cestería e me gusta probar formas novas, me gusta probar con fíos novos, diferente, colorido, e diferentes formas, aportándolle cuero, acabados diferentes, bueno, que continuei, me gustou e hasta hoxe. Traballar na cestería ten moito traballo, entón, claro, a xente empeza e se cansa. No meu caso, gustame moito e, claro, continuei. Me gusta enseñar e todo o que aprendo, pois vou no transmitindo ás demais persoas que queren aprender para que isto perdure no tempo. Bueno, como podes ver, xa fixen o fondo do bolso, fun cosendo unha espiral e agora xa estou levantando a parede do bolso. E así hasta darlle a altura que eu considere que me gusta a mí. Ben, deixemos a Luísa logo con este traballo de altura. Neste caso, a altura que ela lle queira dar ao seu bolso feito con agulla de piñeiro. Nuns minutiños volvemos con ela para ver como vai collendo forma a peza. Volvemos coa nosa cesteira Luísa. Deixaramos a nosa amiga levantando as paredes dun bolso feito con agulla de piñeiro. Pouco lle falta xa para deixarlle feito o remate na boca. Para Luísa, traballos cesteiros como estes, que implican tempo e dedicación, danlle sentido ao respeto que ela lle ten á profesión. Para min a cestería ten moito valor. A parte que é unha técnica ancestral, pois ten moito valor. Eu admiro este traballo que nos deixaron os ancestros e que é unha pena que se perda, porque para min ten moito mérito e moito valor. Sempre estuvo como presente nas nosas vidas e debemos de facer todo o posible porque perdure. Porque é un traballo que ten moito mérito. Forma parte da nosa cultura e da nosa historia e ten moito valor. Non podemos, temos que manter as tradicións, temos que manter todos estes traballos que eles nos deixaron. Cada cesto según o material que sea, nos transmite diferentes cousas, non? Por exemplo, de bimbio, nos recorda as cousas de antes, o campo, no mar, todo, nos recordan todas as tareas. O de palla de centeo está feito para o cereal, para que non caia o cereal. Cada peza está feita para o que é, non? Por eso os cesteiros facían, claro, para cada persoa o que necesitaba.
Eu admiro como collían esas varas e como tecían e como facían eles para que todo eso se quedara xuxeto e que non se desfixera o cesto. Eso ten moito valor, eso é de admirar, non? Bueno, a peza, este bolso xa está listo, non? Ora falta poñerlle o cuero. A fibra vegetal ten un brillo natural moi bonito. Este o fondo, por a parte de dentro. E agora, unha vez listo este traballo, ahora ven o seguinte, que é poñerlle a tapa de cuero, quedaría así, a tapa e a bandolera. Quedaría o bolso rematado xa con a tapa posta, claro. E a parte xa añadín aí un botón está tamén feito de agulla de piño para darlle, son toques personais que eu lle dou. E aquí lle puxen as miñas iniciais, co peixiño. Luisa, ben bonito, e senta de maravilla. E así é como chegamos ao remate da xornada coa nosa amiga. Unha xornada na que aprendemos que quen recolle sempre ten, que a imaginación non ten límite, e que a Luisa non lle pode gustar máis o seu traballo. A min todos estes traballos, recuperar estas tradicións, dame moita satisfacción. Ver estas pezas e pensar que personas ancestras que fixeron isto e agora estálo facendo eu, estar enseñando que continúe no tempo, pois a mí me parece de admirar, vamos, que siga aí gracias a xente como nós que estamos aí traballa por esta labor. Gracias á cestería conocín a moita xente tamén, moitos cesteiros me aportaron moita sabiduría, da sabiduría deles, non? Me enorgullece moito poder seguir con pezas tradicionais e ao mesmo tempo innovar e facer cousas modernas, non? Bueno, pois aquí termina a xornada de hoxe. Espero que vos animedes a algún día no mundo da cestería. E nada, aquí estou para o que necesitedes e ata logo. Ata logo, Luisa. E que a cabeza non pare. E despedímonos hoxe en Cos Pés na Terra, dedos de coñecer a Luisa e a súa arte.